Tomás Romero Iglesias, de 57 anos, asasinou a María Magdalena Moreira Alonso, de 47, a tiros, para despois suicidarse na casa na que convivían no Porriño, o mesmo día que ian asinar divorcio. É realmente terrible. Os feminicidios son unha epidemia. Os dados alarmantes son da ONU. A metade de todas as mulleres mortas no mundo son asesinadas pola súa parella ou exparella. Unha de cada dúas mulleres é asasinada por algún coñecido que dicía amala. É unha praga social. O home se